Escritora homenaxeada nas letras galegas e naceu na Coruña. Fixo os seus estudios no Colexio das Xosefinas. Estudou no Instituto Euserio da Guarda da Coruña. Licenciouse En Filoloxía na Universidade na Universidade de Santiago de Compostela. Probou a suposición de profesora de lingua galega. Traballou nos tres institutos da provincia da Coruña. Foi titulada superior de violín e Creuscaino, un grupo de música Un grupo de folk. para causar unha meningitis. En marzo de 2004 celebrouse su pasamento. Imos a falar a obra de Luisa Villada. Foi escritora e escribiu varias obras de teatro. O seu primeiro libro de teatro publicou no ano 1989, que se titulou Un concerto para un home só. Tamén escribiu o representante. No ano 1990. É a pasada das fichas. En 1991 Foi tradutora do italiano ao galego unha obra titulada A Mandrágora do Nicolás Maquiavelo. A clase de terceiro e cuarto vai falarvos sobre as obras poéticas que realizou Luisa Villada. a ela encantáballe a música e a poesía, eran as súas dúas paixóns, por iso tivo máis publicacións nese xénero. A súa primeira obra foi Música Reservada, no ano 1991, onde une a música e a poesía. Trátase de varios cadernos de poemas. O segundo poemario foi ruído no ano 1995. Está inspirado na música. Nese mesmo ano publicou Rota do Interior do Ollo, que trátase dunha plaqueta, é dicir, unha obra de pequeno tamaño que contiña poemas curtos. En xaneiro de 2004, Luisa foi recoñecida en 12º Premio Poesía Espiral Maior. Este recoñecemento foi pola súa obra en concreto. En que estaba inspirada esa obra? Na súa cidade natal, a Coruña. A desaparición da escritora foi a súa morte e non deixou de seguirse publicando o papagaio. Papagayo é un poema inspirado en un barrio coruñés onde había problemas sociais. Ramón Piñeiro fixo unha investigación sobre a humanidade e publicou unha
poemario presentado en forma de calendario que Luisa Villalta estivo preparando antes de 2004, cando se apreciaría os poemas diarios. Outra obra póstuma foi Pensar é escuro, onde se recollen os 4 poemarios de Luisa. Esta obra presentouse no 2023 nun acto en Santiago de Compostela. Luisa Villalta tivo, como sabedes, unha carreira moi prolífica. Escribiu, como nos acabades de contar, teatro e poesía, pero tamén escribiu narrativa e foi xornalista. Foi recoñecida como escritora literaria no ano 1990 coa publicación do libro A taberna do holandeso, que lle permitiu un acceso ao concurso nacional de narracións breves Modesto R. Figueiredo. O seu seguinte libro é Silencio, ensaiamos, de 1991. Nel hai 13 relatos que teñen como tema central a música. Teoría de xogo publícase en 1997 e conta as sensacións de 5 galegos ante os cambios sociais e modo de xogo. Os últimos chaves do tempo de 2001. Este libro céntrase no rei Arturo, os seus fillos e o mago Merlín. Está ambientado en Galicia. Agora vos imos contar un pouco da súa faceta como xornalista. Colaborou con un montón de publicaciones galegas. Tempos Novos, Luces de Galicia, A Nosa Terra, Man Común e Brián. Escribiu artigos sobre a crítica á realidade galega e internacional. Loitado polo yoga, os dereitos e as liberdades dos galegos e pola separación do Estado e Igrexa. Tamén loitaba contra a violencia sexual, contra a represión policial e contra a política de Israel co pobo palestino. O libro das colunas recolle os artigos que publicou o xornal A Nosa Terra entre 2002 e 2004. E todo isto, moitas gracias por explicar.